Boas noites e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión neste martes 20 de maio. Comezamos, como sempre, repasando a actualidade do día en titulares. A nova lei da función pública proíbe que ningún cargo de representación ou electoral participe en ningún tipo de selección. Por lo tanto, ese tema xa non se dá porque está prohibido por lei. Como non podía ser menos, a Fundación, dende a súa creación, tratou na medida das súas posibilidades de apoiar toda a iniciativa cultural xerada no entorno. Neste senso, o Premio Xornalístico Manuel Reimóndez Portela foi unha das primeiras actividades de tipo cultural que ininterrumpidamente veu contando co respaldo por parte da institución. O Leis de Pontevedra e o Reales Seguros Estradense Fútbol Sala disputarán mañán no Coto Ferreiro a partir das 9 da noite o primeiro torneo de Deputación de Pontevedra. As túas festas son as nosas festas. En Estrada Televisión queremos anunciar as túas festas. Chámanos 659 93 25 26. As túas festas son as nosas festas. Estrada Televisión, a televisión da Estrada. Primeiro torneo Deputación de Pontevedra de Fútbol Sala. Este mércores 21 de maio ás 9 da noite no pabillón Manuel Coto Ferreiro da Estrada. Participarán o Leis de Pontevedra Fútbol Sala e os Reales Seguros Estradense Fútbol Sala. Se queres a tua invitación para asistir ao encontro, chámanos 986 58 49 26. Primeiro torneo Deputación de Pontevedra de Fútbol Sala. O novo xerente da Fundación do Moble será elexido por un xurado de funcionarios. O alcalde estradense garante que non haberá debate político no Tribunal de Selección. O alcalde Xosé Antonio Dono garantiu que, de acordo coa nova lei de función pública no tribunal que selecciona o novo xerente da Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada, non haberá cargos políticos senón funcionarios, incidindo no que elo supón que garantiu que non vai haber debate político no tribunal. Grupo A, eso xa se sabe, e logo, pois claro, non son requisitos. Hai unha serie de valoracións, experiencia, titulación e todo eso, que é o que tendrá que ter en conta o xurado que evalúe esa cuestión. A nova lei da función pública proíbe que ningún cargo de representación ou electoral participe en ningún tipo de selección. Por lo tanto, ese tema xa non se dá porque está prohibido por lei. Non vai haber debate político no tribunal. O rexedor local realizou estas declaracións despois de dar conta ante os medios de comunicación local do contido da reunión do Comité Executivo da Fundación que se produciu onte nas instalacións da entidade. Fora do orde do día abordouse o estudo das bases para elexir o novo xerente. Será do Grupo A e valorarase o seu expediente, a súa titulación, a súa experiencia laboral, entre outros aspectos. O que non se contratará será un axente comercial, a pesar de que onte o Comité Executivo deu o seu visto bo ás bases para a contratación a fin de telas preparadas e nun momento dado é preciso contratalo. Tamén se trataron as bases de contratación do axente comercial, que ainda que en principio se acordou non contratalo, porque se prevé que esas xestións se fagan de outro xeito, pois sí que se aprobaron as bases, pois se en un momento é necesario contratalo, pois telo aprobado.
Ábrese a recepción de instancias para ser docente do Obradoiro da Estrada. Os interesados en ser director, tutor ou experto poden presentar o seu currículum ata os xoves. Temos aberto xa o que é o prazo de selección de docentes. De docentes e máis non administrativo. Este Obradoiro de Emprego leva 5 docentes, un director ou directora, un titor ou titora, un administrativo e 3 especialistas en cada unha das especialidades que antes especifiquei. Como digo, o prazo para presentación de solicitudes xa está aberto, as bases están publicadas xa na nosa página web, en aestrada.com, e as solicitudes, os candidatos e candidatas teñen que presentadas na oficina de emprego, daqui da Estrada, con sentido preferente, pero tamén en calquera outra oficina de emprego. Por suposto, ten que ser sempre xente que estea en situación de desemprego, claro, que non estea traballando, e o prazo para presentar estas solicitudes será ata o xoves 22 de maio. É dicir, ata o xoves 22, a todos aqueles e aquelas que queiran presentarse a director, titor, administrativo ou profesor de calquera das especialidades que, repito, fontanería, electricidade, albanelería ou carpintería, poderán presentar as solicitudes na oficina de emprego xunto coa súa vida laboral, currículo e demais documentación que lle piden. Por lo que respecta á selección de alumnos e alumnas, dicir que tamén deben dirixirse á oficina de emprego para figurar nas listaxes que nos manda logo o Servicio Galego de Colocación, e sobre esas listaxes nós faremos un primeiro cuestionario, unha selección de alumnos o día 28 de maio será o cuestionario, e a partir de aí poñerase en marcha todo o proceso. Unha vez que temos seleccionado alumnos e docentes, pois constituirase o que é a unidade de traballo. E como digo, a data prevista para comezar as clases é o 30 de xuño. Con preferencia, terán preferencia os menores de 30 anos, as mulleres vítimas de violencia, os parados de longa duración, maiores de 45 anos, persoas con discapacidade sempre que poidan realizar traballos, a non participación noutros proxectos de escola Obradoiro ou Obradoiro de Emprego, os colectivos desfavorecidos ou en risco de exclusión social, e a idoneidade ao posto de traballo segundo o resultado da análise da súa vida laboral. É importante dicir que teñen prioridade absoluta as mulleres vítimas da violencia de xénero. A Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada presentou esta mañá a convocatoria da 13ª edición do Premio Periodístico Manuel Reimóndez Portela, que estará dotado con 1.500 euros. Os traballos presentados deben fomentar o hábito da lectura en galego. Deben estar publicados nalgún medio antes do 30 de xuño deste ano. O prazo de recepción de artigos orixinais estará aberto ata o 11 de xullo. Que é un premio, como todos sabedes, que destaca no panorama xornalístico galego por centrarse ou otorgarse normalmente a traballos publicados en prensa sobre tema cultural. Neste aspecto, dende o Comité de Seguimento e dende a Fundación, pois todos os que estamos implicados neste premio, pois estamos moi orgullosos do seu funcionamento a toda agora, porque non hai que fixarse moito para ver que é un premio no que teñen participado e gañado pois plumas das máis prestixiosas do noso panorama cultural, e iso indica a boa saúde do premio, non só pola alta participación que hai, senón tamén pola xente que o ten gañado. Como non podía ser menos, a Fundación, dende a súa creación, tratou na medida das súas posibilidades de apoiar toda a iniciativa cultural xerada no entorno. Neste senso, o Premio Xornalístico Manuel Reimóndez Portela foi unha das primeiras actividades de tipo cultural que ininterrumpidamente veu contando co respaldo por parte da institución. É a nosa intención con este acto apelar a vosa capacidade de convocatoria e así mesmo implicarnos a todos para que secundedes a nosa tarefa de difusión para conquerir, se cabe, un maior calado social.
Quero igualmente dende aquí facer un especial chamamento a todos aqueles autores, tanto consagrados como noveles, para que nos fagan chegar os seus artigos e así competir a través da diversificación de enfoques e da calidade, logrando deste xeito inscribir cada ano un novo nome no actual palmarés de gañadores. Máis de 230 estradenses pediron nun ano informes de dependencia. Os beneficiarios recibirán atención domiciliaria e algún tipo de servizo ou axuda económico. As novas normativas e leis sobre axudas oficiais a persoas con distintos tipos de dependencia abriu fai un ano a posibilidade para moitas familias estradenses e para persoas maiores que viven solos de aspirar a servizos, prestación e ata axudas económicas para atender mellor a eses xubilados, pensionistas e maiores que precisan distinta clase de axuda por problemas de todo tipo, incluso de mobilidade. Fai case un ano abriuse no Departamento de Servizos Sociais da Estrada un listado para que todas as familias ou persoas interesadas nesas novas axudas presentasen as súas peticións. Era preciso inicialmente solicitar un informe de dependencias que requería un estudo sobre o grado de necesidade, enfermidade e estado da persoa que recibía os servizos unha vez que se lle recoñecía a dependencia. Unha persoa contratada exclusivamente para desempeñar o traballo encargouse de atender nas oficinas de servizos sociais a todas as persoas e familias interesadas en facilitarlles os trámites. Ata onte, e dende fai prácticamente un ano, presentáronse máis de 230 peticións de informes de dependencia, o que ven a supor que máis do 1% dos estradenses poden precisar destes servizos. En dita oficina tramitan cada día 2 ou 3 peticións. Antes de acabar a xornada de onte, contabilizáronse xa 231 solicitudes. O obxectivo de todos os casos é o mesmo, que se valore o grado de dependencia de algunha persoa maior ou impedida para que a Consellería, neste caso Vicepresidencia, poida ofrecer os servizos ou ben unhas axudas económicas ao interesado ou ás persoas que o atenden se non poden prestar directamente os servizos. Unha vez que a solicitude é admitida, a persoa que reclama que lle recoñezcan a dependencia acaba recibindo a visita dun experto que examina o seu estado ou ben debe acudir ao centro de día de Cerdedo. O IES Antón Losada Dieguez da Estrada acolle durante esta semana unha charla de Xoán Cabana e unha xornada sobre o audiovisual galego. O Instituto Losada Dieguez da Estrada deseñou para as próximas semanas un completo programa cultural con actividades abertas a todos os estradenses. A programación arrancou no día de hoxe coa primeira sesión das xornadas de análise do audiovisual galego. O guionista, produtor e director estradense Victoriano Sierra fixo un repaso do panorama da ficción do audiovisual galego dende as 4:30 da tarde. Presentaránse 4 cortos comentados polos seus propios directores: A boa caligrafía, de Alex Sampaio, Sen chumbo, de Jorge Saavedra, Rosa dos ventos, de Jaime Iglesias e Damán, da Raíña Vermella, de Omar Rabuñal. O venres ás 9 da mañá, Victoriano Sierra falará das series de televisión centrándose en Padre Casares, da que é o guionista. O martes 3 estrearase nos Minicines Central a película Prado Longo e acudirá o director Ignacio Villar. Ademais, este venres, Darío Xoán Cabana ofrecerá un E10, unha conferencia sobre Álvarez Blázquez. Antes de seguir con máis novas, tempo para publicidade. O Concello da Estrada porá en marcha nos meses de xullo e agosto os campamentos de verán. Estes realizaránse en función da idade e haberá 2 tipos de campamentos, os urbáns e os do mar. O Departamento de Servizos Sociais ten previsto poñer en marcha ao longo dos meses de xullo e agosto os campamentos de verán dirixidos ao sector de infancia e xuventude. Os campamentos a desenrolar en función das idades dos participantes son: un deles, os campamentos urbáns a desenrolar ao longo dos meses de xullo e agosto, e a actividade está dirixida a rapaces e rapazas de 5 a 12 anos de idade. Tendo en conta o amplo intervalo de idade dos participantes, as actividades desenrolaránse en 2 quendas en función da idade.
Os intervalos determinarense unha vez valoradas as solicitudes presentadas a fin de realizar un reparto equitativo dos grupos. As quendas a desenrolar son as seguintes: rapazas e rapaces no intervalo de menoridade, e as actividades desenrolaránse todos os luns, mércores e venres dos meses de xullo e os martes e xoves no de agosto. E para os rapaces e rapazas no intervalo de maioridade, as actividades serán os martes e xoves en xullo e os luns, mércores e venres en agosto. A actividade contémplase dentro dos campamentos urbanos que se rolarán nas instalacións de todo tipo que ofrece a vila e arredores. A cota de inscripción para participar na actividade é de 35 euros e os rapaces participantes tan só terán que levar a súa merenda. No caso de participación de varios irmáns, os importes da cuota serán 2 irmáns 52 euros, 3 ou máis 70. O prazo de presentación de solicitudes permanecerá aberto ata o de 10 xuño. Para as solicitudes presentaránse no Departamento de Servizos Sociais a seguinte documentación: solicitude segundo modelo, fotocopia do DNI do pai, nai ou titor, fotocopia do libro de familia completo, fotocopia da cartilla de Seguridade Social, certificado médico apto para participar na actividade de vacinacións e unha fotografía tamaño carné. En canto aos campamentos no mar, desenrolaránse previsiblemente na segunda quincena do mes de agosto. As instalacións e datas atópanse pendentes das adxudicacións das mesmas por parte da Vicepresidencia de Igualdade do Benestar. A actividade terá tamén 2 quendas en función do grupo de idade, de 8 días de duración cada unha. Primeira quenda do 17 ao 24 de agosto e segunda do 24 ao 31 de agosto. A cuota de inscripción para participar en cada unha destas quendas é de 60 euros. O Concello concederá bolsas por un importe do 50% da cota de inscripción ás familias cuya renda por capital anual de 4.000 euros e ás familias numerosas que acrediten dita situación. Cando participen na actividade 2 ou máis irmáns, o segundo e seguintes aboarán o 50% da cota de inscripción. O prazo de presentación de solicitudes permanecerá aberto ata o de 10 xuño. Para as solicitudes terá que presentarse a mesma documentación que anteriormente especificamos. Aquelas familias que soliciten bonificación por ter unha renda per cápita anual inferior aos 4.000 euros deberán presentar, ademais da documentación sinalada, a justificación de ingresos familiares do ano 2007 e a derradeira declaración da renda ou certificación negativa. Para máis información, poden dirixirse ao Departamento de Servizos Sociais do Concello ou chamar ao teléfono 986 57 3265. Juan José Durán reunirase esta semana coas bandas do Deza, Tabirós, Terra de Montes para explicarlles as normas do primeiro certame zonal que organiza a Deputación de Pontevedra. O deputado de Cultura, Juan José Durán, reunirase agrupacións participantes no primeiro concurso de bandas de música da zona de Deza e Tabirós, Terra de Montes para explicarlle as normas do certame, clasificacións, premios e obras, e o acto terá lugar o vindeiro 29 de maio ás 8 da tarde no Museo Ramón Aller de Lalín. O concurso, que se celebrará o 20 de xullo, contará coa participación de bandas de Agolada, Dozón, Lalín, Rodeiro, Silleda, Cruces, Cerdedo e Estrada de Forcarei. As bandas participantes clasificaránse en 3 seccións. A primeira, 3 bandas de 56 a 70 músicos. A segunda, 5 bandas de 46 a 55 músicos e a terceira, 6 bandas de 35 a 45 músicos. Cada agrupación poderá contar con 3 instrumentistas alleos á formación e deberán interpretar 2 obras de libre elección, unha delas dun compositor galego. O xurado, que será diferente en cada comarca, estará composto por 5 personalidades do mundo da música e valorarán de 0 a 10 aspectos como afinación, sonoridade, dinámica, planos sonoros, equilibrios armónicos, interpretación e técnica de cada unha das obras. Finalmente, as bandas recibirán por participar 1.800 euros na sección primeira, 1.500 na segunda e 1.200 na terceira. A Deputación concederá en cada sección e por cada zona un primeiro premio de 2.000 euros na sección primeira, 1.750 na segunda e 1.500 na terceira. O Leis de Pontevedra e o Reales Seguros Estradense Fútbol Sala disputarán mañán no Coto Ferreiro a partir das 9 da noite o primeiro torneo de Deputación de Pontevedra. O Reales Seguros Estradense Fútbol Sala organiza o primeiro torneo de Deputación de Pontevedra de Fútbol Sala. O invitado a este torneo será o Leis de Pontevedra, que milita este ano na División de Honra. Será
unha boa ocasión para recibir os flamantes campións que apenas fai uns días conseguiron en Avilés o Campeonato de Nacional A. As seccións femininas de fútbol sala faranlle o pasillo reale como flamante campeón. O encontro terá lugar mañá mércores 21 de maio ás 9 da noite no pabillón Manuel Couto Ferreiro. Estos días o clube estivo a repartir entradas entre todos os colexios da zona para un espectáculo que merece a pena. Se queres asistir, chámanos e terás unha invitación gratis. Tras un paupérrimo balance de un punto nos últimos 4 partidos, o Clube Deportivo Estradense finalizou a Liga na 11ª posición. O Estradense puxo fin á tempada 2007-2008 na 11ª posición. Un nefasto balance final dun punto de 12 posibles apartou os vermellóns dos 10 primeiros clasificados. A tempada dos seus pupilos deixou un sabor amargo o seu coadestrador Juan Manuel Campos Pencho. Como puntos positivos da campaña do Estradense, o técnico destacou o gran traballo realizado por todo o grupo dende o inicio. Pencho tamén recoñeceu a boa imaxe mostrada polos seus homes na Baiuca, un feudo onde, salvo contadas excepcións, mostrouse como un rival intratable e difícil de bater. A boa aportación dos xuvenís no tramo final foi outro dos puntos positivos que o adestrador estradense extraeu da tempada. En Bargantes, Pencho tamén mostrouse moi autocrítico co seu equipo en certas facetas. Como punto máis negativo, o técnico lamentou a escasa competitividade dos seus pupilos sobre o terreo de xogo. Pencho considera que un dos factores que influiu negativamente no seu rendemento foi o baile de incorporacións e baixas. Pese a estes puntos negativos, o técnico estradense sinalou que o seu equipo tivo 3 oportunidades ao longo da tempada para meterse entre os primeiros clasificados. O malo foi que non souberon aproveitalas. O técnico tamén argumentou que nunca viu a ningún equipo que fose superior a eles, só que foron máis listos. En Bargantes lamentou os puntos perdidos ante equipos da parte baixa. Antes de rematar, recabamos as novas máis importantes que lle contamos dende o comezo deste informativo en titulares. A nova lei da función pública proíbe que ningún cargo de representación ou electoral participe en ningún tipo de selección. Por lo tanto, ese tema xa non se dá porque está prohibido por lei. Como non podía ser menos, a Fundación, dende a súa creación, tratou na medida das súas posibilidades de apoiar toda a iniciativa cultural xerada no entorno. Neste senso, o Premio Xornalístico Manuel Reimóndez Portela foi unha das primeiras actividades de tipo cultural que ininterrumpidamente veu contando co respaldo por parte da institución. O Leis de Pontevedra e o Real Seguros Estradense Fútbol Sala disputarán mañán no Couto Ferreiro a partir das 9 da noite o primeiro torneo de Deputación de Pontevedra. E aquí poñamos hoxe punto final a información local de Estrada Televisión. Grazas por acompañarnos unha noite máis, saúdos e de camañá.